Imos ver como se fai un cesto de madeira. Para comezar, buscamos uns paus de castiñeiro novo que teñan poucos nós, que enqueiramos nun lume. Cando estean listos, fendémolos cunha fouza que batemos cun mazo, procedendo a abrir gradualmente láminas que chamaremos verjas ou cusiñas, dependendo da súa función. Ao estaren abertas, labrámolas neste cabalete empregando un coitelo de 2 asas, matándolle os cantos cando teñan o grosor requerido. Despois, teceremos o fondo coas verjas preparadas ao efecto. Neste caso, abriremos unha cruz para tecer as cusiñas en espiral. Unha vez que chegamos á altura desexada, recortamos coa coitela os extremos sobrantes. Seguidamente, facemos o peche do cesto, para o que collemos un pau fendido que atamos temporalmente con presillas. Estas presillas iránse substituindo aos poucos cunha cusiña de coser. Neste caso, ponémoslle ademais ao noso cesto un aro, tralo que só quedaría rematar o peche. Por último, furamos cun ferro quente o enganche do aro, o que servirá para amarralo cunhas cintas.